Que o inicio do curso cumpra con todas as garantías sanitarias e que o faga dentro da máxima normalidade posible. Este é o obxectivo co que traballan as comunidades educativas de toda Galicia no escenario marcado pola COVID-19. Partindo do protocolo elaborado polas Consellerías de Educación e Sanidade, cada centro deseñou o seu propio plan de continxencia. Plan de continxencia que ten como referencia, obviamente, pois o protocolo que foi asinado pola Consellería de Sanidade e a Consellería de Educación, un protocolo que na súa meirande parte pois ten que ver con medidas de prevención sanitaria e que en outras partes pois fala de medidas organizativas e estruturais dos centros educativos. O Colexio Santomé de Cambados serviu hoxe como exemplo. O centro estableceu quendas de entradas e saídas para evitar que os nenos de diferentes cursos se mesturen, incluso con rutas diferentes de acceso ás instalacións. Ademais, todos terían que ir equipados con máscaras. Hai que levar máscara en zonas comuns. Tens que levar máscara mentres colocas a tua roupa, o teu material, unha vez que esteas sentado cando podes quitar a máscara. As aulas considéranse grupos estables de convivencia, polo que non serían necesarias nin a máscara nin a distancia de seguridade. Así as cousas, o colexio tomou medidas neste senso. Pero nos establecemos unha colocación nas aulas que permita ter esa distancia de 1,5 metros dos alumnos que estean fronte a fronte e de 1 metro cando estean de sitio lateral. A maiores temos pautas para o emprego de material. Haberá un material común que teña que ser desinfectado despois de cada uso e un kit de material individual que sexa propio do alumnado. Outros espazos comuns como os baños estarán regulados por semáforos para evitar que coincidan nenos de diferentes aulas, unhas normas que tamén se aplicarán nos recreos. Nos recreos a máxima igual que nas entradas e saídas, evitar aglomeracións e que se mezclen alumnos de diferentes idades. Entón tamén fixemos 2 quendas distintas para a educación infantil e para a primaria, e dentro desas quendas cada nivel ten unha zona de patio asignada para non cruzarse co resto de compañeros do colexio. O Colexio Santomé é un dos centros no que será necesario desdobrar unha aula para cumprir coas ratios establecidas, o que os obrigou a improvisar unha nova clase. Acomodaron un espazo novo, un espazo que era a biblioteca, que se utilizaba única e exclusivamente como biblioteca e que agora, pois nesa versatilidade dos espazos educativos tamén vai a facer as funcións de aula e ali estarán ubicados os alumnos e alumnas de terceiro de primaria, non? O centro tamén se dotou de nova sinaléctica para orientar os alumnos nestas medidas da nova normalidade. Ademais, instaláronse varios dispensadores de xel hidroalcohólico.